En 2 días Lugo volverase Lucus Augusti. Na Praza Maior, a Cors Terceira Lucensium dá os últimos retoques á súa fortificación. Nos falta completar o noso museo. Creo que faltan as pezas máis delicadas, que precisamente intentamos arrimalas ao comenzo da gran festa para que non corran perigo. E haberá sorpresas. Este ano dedicamos a Mitra, por tanto vai ser un templo dedicado a Mitra, que vai a merecer a pena, pois, no noso gusto, velo, fotografialo. As asociacións de recreación histórica traballan arreo. A Garda Pretoriana na Praza de San Marcos, na Castra no Parque de Rosalía. Quédanos por montar todo o que é o lume, toda a parte do lume, despois unos telares que van ir dentro da palloza e fora, despois un toldo que é para cubrir a zona do... vamos facer un torno de madeira. O Ardelucus está a piques de comezar. As lesións ao mando do xeral Caio Atinstio o Vello entrarán na noite deste xoves pola Ponte Romana e tomarán a cidade. Por diante, 4 xornadas de festa. Dando a coñecer a nosa cidade, dando a coñecer o noso patrimonio, dando a coñecer realmente a nosa historia e retrotraéndonos a 2000 anos atrás, que é o máis maravilloso de todo, ca participación de todas as persoas, de todos os veciños e veciñas. Son cerca de 400 as actividades programadas para esta edición. É algo fundamental, é unha parte da festa, non? Ter moitas actividades para que a xente que ven pois non teña que andar esperando a cousas que en cada sitio, sino que según vai polas rúas e polas plazas se poda atopar con diversas actividades, diversas actuacións, ir aos campamentos, que nos campamentos tamén estén facendo distintas actividades, polo tanto, eso é o bonito da festa. O Ardelucus cumpre 18 anos e estrea declaración de festa de interese turístico nacional. Romanos e castrexos desfilarán dende o xoves ata o domingo pola capital do Imperio Romano.